Galicia é moito, moita Galicia, pena loito, festa ledicia, che abondosa de vida. Galicia é moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas, a natureza é raíña. Galicia é moito e por todo o mar, húmedo ceo e terra chá. Galicia donde doxe mañá, Galicia eterna, Galicia xa. Galicia é moito, moita Galicia, noutro tempo, nestes días, e os que veñan a benvida. Galicia é moito, moita Galicia, arte a roubo de antoloxía, a nosa historia e xeografía. Galicia é moito elar e fogar, avoa, nai, muller, filla, irmá. Galicia é fecho do mal ollar, Galicia aberta de par en par. Fora meigas, veña fía, turuxio, bruxería, veña cougo, romería, a nosa sabiduría que de ouro é un tesouro, repenicar de todos. Canta doce, canta forte, canta moito, canta coro. É certo que a pandemia do coronavirus veu a cambiar moitas cousas, pero seguro que a maioría dos lucenses como a ti o que pretendía era que Lugo tivera os mellores servicios públicos, unha economía que funcionase, o progreso e o benestar na cidade. É certo tamén que as prioridades mudaron, pero o compromiso inequívoco con Lugo ese non mudou. Seguiremos traballando pola cidade e pola provincia. Nestos anos fomos quen de multiplicar por 4 as axudas á dependencia e multiplicar por 2 as axudas no fogar. Fomos quen de reformar unha residencia das Gándaras e está en marcha unha nova residencia pública para os maiores no barrio da residencia. Duplicamos as prazas de escolas infantís e pusemos en marcha unha escola infantil en Garabolos. Mantemos o compromiso de rehabilitar a tinería e estamos a executar xa 4 fases do plan Paradai. Pusemos en servizo un corredor, o corredor que une Lugo, Sarria e Monforte, e agora xa estamos desdoblando ese corredor en autovía entre Lugo e Nadela. Apostamos por Lugo desde o punto de vista económico. Beneficiamos os prezos do polígono das Gándaras, baixamos os impostos no rural, donde xa non se pagan impostos pola compra e pola venda de parcelas, e tamén eliminamos o imposto de sucesións para o 99,9% dos lucenses. Lugo é o lugar onde existe o único polo aeronáutico de avións non tripulados en toda España. Construímos o auditorio, levamos a cabo actuacións de mantenimento da muralla como patrimonio da humanidade e tamén rehabilitacións de esa gran catedral lucense. Pero nestes momentos de extraordinaria dificultade para a sanidade, podemos celebrar que priorizamos o equipamento completo do Hospital Lucas Augusti e tamén os novos servicios de hemodinámica 24 horas
e tamén as terapias contra o cancro, tanto a radioterapia como a medicina nuclear. E agora iniciamos a construción de un novo centro de saúde integral tamén no barrio da Residencia. É certo que entre todos fixemos moitas cousas e é certo que agora nos queda outra vez volver a recuperarnos da pandemia económica e social na que vamos a vivir. Conto con todos, conto coa vosa axuda e vos contade co compromiso inequívoco coa provincia de Lugo, coa cidade de Lugo, porque é o compromiso inequívoco con toda Galicia. Presidente Feijóo, secretario xeral, diputados, senadores, alcaldes, membros da candidatura, amigos, simpatizantes do Partido Popular e persoas que nos seguides hoxe telematicamente. Saúdo tamén a nosa presidenta Elena, e aínda que non está aí por cumprir as restriccións e se impuxeron na Mariña, si nos vai a acompañar de forma telemática. Bueno, boa tarde a todos e a todas. E grazas por acompañarnos neste acto central desta campaña electoral. Unha campaña electoral distinta a outras, polas formas, pero máis importante aínda, se cabe, polo momento especial no que vivimos. A verdade é que, a pesar desta nova normalidade, a familia do Partido Popular sempre respondedes, sempre estades aí cando máis vos necesitamos. Chega a ver esta magnífica imagen desde aquí, ver estas instalacións do Torre de Núñez cheos de xente con ilusión de cara ás próximas eleccións. Polo tanto, de verdade, grazas de novo a todos. Mirade, aínda que nestes momentos as enquisas o ambiente nos parece moi favorable, é cando máis necesitamos de vós para convencer a amigos, familias e veciños para que o próximo domingo acudan a votar e nos den ese apoio para que o presidente Feijóo poda revalidar esa maioría e lle permita seguir dirixindo o rumbo de Galicia. Nada está feito. A única enquisa é a do domingo e, polo tanto, ata o domingo ás 20 horas non temos ningún voto dentro da urna. Quedan nos 4 días que van a ser decisivos para que todos podamos celebrar ese triunfo electoral que Galicia precisa e o presidente Feijóo se merece. O vindeiro domingo, día 12 de xullo, nos xogamos e Galicia teña ou ben un goberno presidido por Alberto Núñez Feijóo e un programa de futuro para o país, ou ben un goberno que nin se sabe que non vai presidir, nin moito menos que programa van a executar. Xa sabemos que todos os demais partidos coinciden nun único obxectivo, e é que non goberne o Partido Popular, que non goberne o presidente Feijóo. Nin teñen candidato nin programa, pero se o día 13 teñen ocasión, poríanse de acordo, faltaríanlles minutos para xuntarse para que non goberne o Partido Popular. Pero se o día 12 a noite o Partido Popular obtén esa maioría necesaria para gobernar, non haberá nin incertezas nin dúbidas sobre que programa se vai a poñer en marcha. Todos sabemos que o presidente será Feijóo e o programa será o do Partido Popular. Por certo, un programa pensado para Galicia e para os galegos. Polo tanto, non debemos dar un voto por ganado, pero tampouco por perdido. Temos aínda ata o domingo para convencer a todos eses indecisos e aínda poida haber, para que voten polo único proxecto que hai para Galicia e é o proxecto de Alberto Núñez Feijóo. Presidente, Lugo nunca fallou, pero ti tampouco lle fallaches a Lugo, pois todo aquilo que te comprometiches o cumpriches. Lugo foi para ti unha prioridade. Así, as únicas obras importantes que se fixeron en Lugo nos últimos 11 anos levan o selo da Xunta de Galicia e do presidente Feijóo. Falamos do ULA, do novo auditorio, o proxecto integral do barrio da Residencia, a rehabilitación do barrio da Tinería, o novo Colexio do Sagrado Corazón, os investimentos no Instituto Politécnico das Mercedes, o Polo Aeronáutico de Rozas, o desdobramento do corredor Lugo-Sarria, por citar algúns exemplos. Pola contra, se tivéramos que facer un balance
dos 20 anos de gobernos socialistas e nacionalistas nesta cidade, só poderíamos falar de herencias envelenadas. O Mosón, o Garañón, a Fábrica da Luz, o Mil, a Biblioteca da Piringalla, todos eles proxectos paralizados e van a supor e supoñen xa unha hipoteca importante para Lugo. Iso por non falar do arcaico do transporte urbano, da hora, ou da inexistencia da playa fluvial, proxectos que nin están nin se lles espera para esta cidade. É que dicir da limpeza, da señalización e do pintado da cidade. Aí temos a diferenza. Contigo, presidente, temos xestión e temos obras. Con eles, fume e titulares, pero nada máis. E xa para rematar, porque me dixeron que fora breve, insisto unha vez máis, non nos fiemos das enquisas e fagamos todos o último esforzo para darlle ese gran triunfo ao presidente Feijóo para que Galicia poda continuar na mellor senda outros 4 anos máis. Presidente, Lugo non vai a fallar. Estou convencido de que se todos facemos este último esforzo, imos a conseguir ese 9º diputado e ti te mereces e tamén a nosa presidenta se merece. Así que por Galicia e por esa cuarta maioría, votemos Galicia, Galicia e por cuarta vez Galicia. E así tamén votaremos pola cuarta maioría do presidente Feijóo. Moitas grazas a todos. Deixo-vos agora a nosa presidenta e dende a cidade de Mondoñedo vai intervir vía telemática. Un saúdo e adiante, presidenta. Dende a Praza da Catedral de Mondoñedo, un espacio declarado Patrimonio da Humanidade, diríxome a todos vos. En primer lugar, agradecendo unha vez máis o voso roupe, o voso afecto e a vosa presencia nos nosos actos, pero tamén moi especialmente o presidente Feijóo. Quedan moi poucos días para que os lucenses e os galegos elixamos a candidatura que nos vai a representar e a traballar por nós nos vindeiros 4 anos. Unha vez máis queremos aproveitar este momento para darvos argumentos e convencervos, e poidades convencer os vosos contactos, amigos e familiares que a nosa opción, a candidatura que eu encabezo en Lugo Cidade, é, sen dúbida, o equipo mellor preparado, o equipo máis comprometido e o equipo que ten mellor proxecto. Veñen momentos complicados e eu, unha vez máis, dende a Mariña Lucense, quero agradecerlle ao presidente que a saúde e as decisións que afectan para a súa protección sexan os primeiros e marquen, por suposto, toda a senda electoral. Galicia necesita nos vindeiros 4 anos un equipo que demostre que sabe facer as cousas, un equipo con experiencia, un equipo que teña un proxecto ilusionante, pero basado no realismo de conocer a nosa provincia, os nosos recursos e as nosas potencialidades. Eu quero pedirvos un último esforzo. Como decía, falta pouco tempo, pero o máis importante, non pode quedar ninguén na casa sen ir a votar. Os colexios electorales serán lugares seguros, ao que a xente pode acudir tranquila, pero Galicia necesita que lle dedicamos 15 minutos, que o domingo elixamos a candidatura e acudamos aos colexios electorais. Xogámonos moito a partir do día 12. Necesitamos estabilidade, necesitamos un equipo que dé certezas e non debates ideolóxicos. Cada vez estamos máis acostumados a que cando escoitamos os nosos adversarios políticos parece que canto peor lle vai a Galicia, máis lle interesa. O noso presidente demostrou en múltiples ocasións que a súa prioridade son os galegos e máis que nunca necesitamos un equipo estable que cumpla o que dice, como fixo o presidente Feijóo. Non vos fiedes das enquisas. A única enquisa que vale é a que salga das urnas o domingo a partir do 8. Comprométome cos lucenses en que os intereses de Lugo esteñan por riba de todas as nosas actuacións. Comprométome en reivindicar que os proxectos iniciados se rematen canto antes e que outros moitos poidan vir. Comprométome en un proxecto ilusionante, pero sobre todo traballando por unha Galicia na que non excluye a ninguén e na que queremos gobernar para todos.
A política ten que ser servizo. E aquí non necesitamos salvadores. O que precisamos son servidores. Sigue vixente a defensa da nosa liberdade. Sigue vixente o bilingüismo cordial que practicamos en Galicia. A trabajar por Galicia, que es lo mismo que trabajar por el conjunto de España. La unidad, la lealtad y la coordinación de Galicia con el gobierno de España está absolutamente garantizada. Hoxe, 11 anos despois, podemos decir que Galicia é mellor e é máis estable. Teño máis forza do que tiña o 1 de marzo do ano 2009. Os galegos imos dar un paso cara adiante de entrar na última fase que o goberno sinalou durante todo estas semanas longas, meses xa de estado de alarma. Que a ningún ciudadano le quepa duda de que todos estamos al 100% de nuestra capacidad. Galicia é, hoxe por hoxe, a comunidade autónoma coa menor taxa de novos contagios de España. E algún día estou convencido que poderemos deixar de dar o parte diario dos pacientes e dos falecidos, cousa que me corresponde como presidente da Xunta. E lle podo asegurar que é a peor experiencia que un pode ter. Poden todos vostedes ter a seguridade de que non vamos a dar unha vida humana por perdida. Síntome orgulloso de ser galego. Síntome orgulloso de estar a disposición dos galegos e síntome orgulloso de presidir o goberno da comunidade autónoma. Non nos relaxemos, senón que nos sigamos coidando, porque o futuro de Galicia depende de nós. Queridos amigos, non descubro nada si os digo que soy Alberto Núñez Feijóo y los gallegos saben lo que pueden esperar de mí. Galicia, Galicia, Galicia y por cuarta vez, ¡Galicia! Muchas gracias a todos. Muchísimas gracias. Muchas gracias a Elena, que sigue trabajando desde Mondoñedo, en la Mariña. Muchísimas gracias, Ramón. Muchísimas gracias, queridos compañeros de la provincia de Lugo, de la ciudad de Lugo, de esta ciudad romana secular que hoy nos acobilla. Estamos nun atardecer fermosísimo no mes de xullo, cunha temperatura fantástica. Veño de Ames, ás 5 da tarde, non pude decir o mismo. Había 34 grados. Depois fomos subindo hacia Melide, as cousas viñeron bastante razonables, e agora estamos nun lugar onde moita xente gustaría pasar o verán, que é aquí, nesta cidade, insisto, romana. Queridos amigos, estamos aquí todos xuntos porque Galicia nos importa. Estamos aquí todos xuntos porque vamos a decidir todos xuntos o futuro do conxunto das familias que conforman Galicia. O domingo hai eleccións e os galegos decidimos que queremos que suceda os próximos 4 anos. Eu estou aquí para decirvos que se os galegos e as galegas mayoritariamente confían en nós, saberemos e saberán que é o que vai a pasar a partir do día seguinte. En primeiro lugar, Galicia terá unha xunta que actúe dende o primeiro momento. Non perderemos un tempo en subastar consellerías. Non perderemos un tempo en pactar o que non se pode pactar, que é o goberno de Galicia. Non perderemos, pois, un tempo para executar o programa electoral validado polas urnas. En segundo lugar, Galicia terá unha xunta con experiencia e capacidade de xestión necesarias, eu diría, que imprescindibles, ante un dos momentos máis delicados da nosa historia. As máscaras así o acreditan. Xamais nos pudimos imaginar que íbamos a estar
nas casas sin poder salir durante meses. Xamais nos podemos imaginar que vamos a ter que ir pola rúa durante moito tempo con esas máscaras. E, por tanto, aínda non nos podemos imaginar hoxe que será dos nosos empregos, das nosas empresas e da nosa economía. E, en terceiro lugar, Galicia terá un presidente que exerza de presidente, que non teña que pactar a dereita, a esquerda, adiante e atrás, senón que execute o voto delegado de todos os galegos, extraído directamente, sin colorantes nin conservantes, das urnas de todos os colexios electorais. A inmensa maioría dos cidadáns valoramos, por suposto, o sistema sanitario público español. Cando salimos fora, presumimos del. Somos o primeiro país do mundo en trasplantes, por exemplo. Trasplantamos córneas ou riñóns, ou corazón, ou páncreas, ou fígado. Somos un país donde a nadie se lle pide unha tarxeta Visa para operar o de cataratas, ou para poñerlle unha válvula, ou para someter os tratamentos de radioterapia ou de quimioterapia. Sin embargo, ese sistema sanitario público español se enfrentou ao reto máis importante, máis histórico dos últimos 100 anos, que é, porque todavía é, unha pandemia demoledora. En este reto de todo o sistema sanitario público español, os servicios de saúde das comunidades autónomas, estuvemos prestando directamente servizos sanitarios durante todos estes meses. O Servizo Sanitario Galego atopou probablemente unha das mellores respostas dos servizos sanitarios de Europa. Esa responsabilidade de xestión, esa responsabilidade de dar respostas, ten que continuar. Ten que continuar porque a pandemia está aí. Hoxe, según os datos do Ministerio, falleceron 4 persoas en España. En Galicia levamos un mes sin falecementos. Pero non sei o que pode pasar dentro dun tempo. En Galicia levamos casi un mes sin ningún paciente na UCI, pero tampouco podo acreditar o que poda pasar dentro dun tempo. Por tanto, o que fixemos nos peores momentos da pandemia e o que estamos facendo agora, seguindo tomando decisións conforme os compromisos que asumimos durante os peores momentos, temos que seguir facendo nos próximos días, en nas próximas semanas, porque nadie nos pode garantir que os brotes non van a ser continuados. En España, hoxe 60 brotes, nas comunidades autónomas, hoxe en 15 comunidades autónomas e, por suposto, en moitos países do mundo. Amigos e amigas, en tempo como agora, é tan valorado a experiencia que non deberíamos de pensar nin por un instante nos experimentos. En tempos tan difíciles como ahora son tan necesarias as respostas coordinadas como innecesarios os multipartidos. E en tempos de xestión son tan importantes as persoas que coñecen a xestión como tan inútiles aquelas que se dedican exclusivamente a facer declaracións. É tempo de responsabilidades e non de demagoxias. É tempo de aportar certezas e non de traer máis incógnitas. En definitiva, é tempo de non perder o tempo. E por iso estamos aquí, para dicirlle aos galegos que non podemos perder o tempo porque non temos tempo para perder diante de unha profunda pandemia sanitaria como a que estamos vivindo. O luns hai que seguir tomando decisións. O luns, o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde seguirá tomando decisións. E seguirá tomando as decisións que sexan necesarias para protexer a saúde pública da xente. Ocurra o que ocurra e beneficie a quen beneficie. Porque non hai máis beneficio que o de salvar vidas e o de preservar a saúde dos galegos e das galegas. E por eso, queridos amigos, non temos tempo de perder o tempo. E por eso, amigos todos, estamos aquí seguindo dando a cara ata o último instante da legislatura e dende o primeiro minuto da legislatura seguinte. Queridos amigos, unhos falan
pero nos facemos. Unos prometen, como Alcoa, pero outros cumprimos. Unos só se dedican a predicar e a cotillear, a criticar. Hai outros que nos dedicamos a traballar, a actuar. Ao longo destes meses, as autoridades sanitarias, os profesionais sanitarios, lideraron unha resposta efectiva en Galicia contra a pandemia. E ese mesmo equipo que preservou a saúde dos galegos é o que necesitamos que siga ao fronte para seguir preservando con garantías a saúde de todo o país. Leo un parágrafo textual. Galicia hace un trabajo excelente. Todos los que trabajan en la Consejería de Sanidad actúan con profesionalidad, con prudencia y no se toman decisiones a la ligera. Finalizo el párrafo. Esto non o dice ningún militante do Partido Popular. Isto non o dice ningún cargo político do Partido Popular. Isto o dixo o doctor Simón no Palacio da Moncloa cando se preguntou pola xestión sanitaria de Galicia. Estamos en máis responsables. E Galicia non pode permitirse que esas mans se empreguen en pulsos dentro de un multipartito imposible. Queridos amigos, os colexios electorais son seguros ao 100%. Son tan seguros que é a primeira vez en democracia, e levamos 40 anos votando, que se inspeccionaron un por un os máis de 2.000 colexios electorais. Están todos chequeados polas autoridades sanitarias. Por tanto, desconfiade. Desconfiade de quen quere meter medo. Desconfiade de quen quere meter medo para que non vayades a votar. Porque os que queren meter medo para que a xente non vaya a votar é porque eles queren decidir polos demais. E nós non temos medo aos votos, non temos medo á democracia, ao contrario. A nosa legitimidade política se basea na participación, nos votos, nas urnas e na democracia. E entre a decisión dos xestores sanitarios e as declaracións partidistas, eu, dende logo, quédome coa decisión dos xestores sanitarios que estuveron ao fronte da pandemia todos estes meses. E entre os que saben e preservaron centenares de vidas, os que saben e aínda hoxe, que acaban de salir os datos, como todas as tardes, somos a comunidade autónoma co menor número de falecementos por número de contagiados de España, os que saben son moito máis importante que sigan ao fronte que os que non saberían contestar a unha pregunta: quen sería o conselleiro ou a conselleira de Sanidade do multipartito? Cando empezarían a xestionar a pandemia? Que equipos terían? Que membro do goberno e que partido político estaría detrás da Consellería de Sanidade? Galicia ten unha xunta que sabe o que ten que facer. O multipartito non sabe, nin por saber, non sabe nin quen levaría a Consellería de Sanidade, nin quen levaría a Consellería de Economía, nin quen sería vicepresidente, nin presidente, nin conselleiro A, B, C, D, E, F, G, H, I, hasta D. Por iso pido voto, porque isto non vai de partidos. Se algunha vez a situación de Galicia e a situación de España ten pouco que ver cos partidos, cos logotipos e coas siglas, é esta vez. Nunha pandemia sanitaria, económica e social, o que temos prioritariamente é que escoller as persoas que teñan experiencia na xestión sanitaria, na xestión económica e na xestión social. A resposta ante a pandemia é coñecemento da sanidade pública, non nacionalismo. A resposta ante os problemas económicos é unha política económica estable, non o populismo. A resposta ante os incumprimentos con Galicia, os incumprimentos de Ence, de Alcoa, de As Pontes, de Meirama, é a defensa dos intereses de Galicia, non unhos gobernos por partidos que son realmente os defensores do goberno de España que está esfoliando a nosa industria. E a resposta ante o futuro ten que ser unha Galicia unida, non unha Galicia fragmentada. Unha Galicia fragmentada en 10 partidos, 3 ideoloxías e 4 candidaturas á presidencia da Xunta. Con nós Galicia ten unha garantía de xestión. Mirade, non vimos aquí a aprender, non?
Non, é que non temos tempo para iso. Cando hai bonanza económica e diñeiro na caixa e emprego a sobrar, ao millor podemos perder un ano en aprender. Pero cando estamos ante a maior crise económica de incremento do déficit, de incremento da débeda, de baixada abrupta do Produto Interior Bruto e de incremento explosivo do paro, non temos tempo que perder. Cando andamos todos con máscara e non sabemos canto tempo vamos a ter que seguir andando, non temos tempo para discutir. Mirade, dicen que cando veña a vacina vai estar todo solucionado. E a pregunta é cando vai a vir a vacina. Dicen que dentro de un ano e medio ou 2. Moi ben. E a pregunta é canto tempo vamos a necesitar para fabricala? E canto tempo vamos a necesitar para implementala a 6.000 millóns de habitantes? E podemos seguir facendo preguntas. E esa vacina vai a ser efectiva para todos os ciudadanos? Con independencia da súa idade? E esa vacina, as persoas que teñan patoloxías, o diabetes ou unha cardioloxía, realmente vai a producir efectos a todos? Ou probablemente sexa unha vacina como a vacina da gripe, que levamos anos e anos vacinándose e iso non significa que non collemos a gripe. Por tanto, queridos amigos, hai que ter unha garantía de estabilidade, unha garantía de equipos que xestionen a sanidade despois de acreditar que foron quen de parar o virus no momento máis complexo. Galicia necesita certezas, non necesita acertijos. Galicia, máis que nunca, necesita un goberno que goberne. E por todo isto eu veño a pedirvos o domingo que vaiades a votar. E tamén veño a pedir o voto. Veño a pedir o voto para unha Galicia con garantías. Veño a pedir o voto para un goberno que resolva problemas e que non os cree. Veño a pedir o voto para que Galicia non se parta nin se reparta entre 10. Isto non é unha herdanza que se pode repartir. Non. Este país non se reparte. Este país é enteiro. E o goberno ten que xestionar de forma completa o país. E non cada partido facer goberno pola mañá e oposición pola tarde. Amigos, eu pido vos o voto para unha Galicia de un presidente libre. E un presidente libre é aquel que se debe soamente aos votantes, e non que se debe ao vicepresidente primeiro e o segundo e o terceiro e a 24 conselleiros. Un presidente libre é aquel que pode nomear o seu goberno. Un presidente libre é aquel que ten o apoio parlamentario do grupo mayoritario. Un presidente libre é aquel que é elexido directamente nas urnas e que sale directamente dos votos dos galegos e das galegas cando son chamados a votar. E veño a pedir aquí un presidente libre para unha Galicia libre. E veño a pedir aquí un goberno que goberne porque Galicia necesita un goberno. Veño a comprometerme a seguir traballando. A seguir traballando e traballando e traballando. E a poñer por diante de calquer outro compromiso esta Galicia e esta Galicia. O fixemos dende o primer instante, cumplimos a nosa palabra e a estas alturas non pensedes que vou a incumplir a miña palabra. Queridos amigos, o presidente do goberno do Partido Socialista Obreiro Español, antes das eleccións, está grabado, dixo que había unha solución para todos os traballadores de Alcoa. A ministra de Traballo de Podemos, antes de ser ministra, dixo que o goberno de España podía solucionar perfectamente o prezo da factura eléctrica e, polo tanto, darlle un futuro definitivo aos problemas de Alcoa. E o BNG? O BNG dixo no Congreso dos Diputados que apoiaba a investidura do señor Sánchez porque tiña o compromiso do goberno de España de que a Alcoa iba a ter a mesma factura eléctrica que tiña cos gobernos do presidente Rajoy. O único que non cambiei fun eu. Dixen o mismo sempre. A Alcoa non se pode pechar e a Alcoa necesita unha factura eléctrica como a que tiña cando chegou o señor Sánchez ao goberno. Por eso, amigos, eu podo mirar tranquilamente o Comité de Empresa aos ollos. Porque nunca lles fallei. Porque cando estaba o señor Zapatero conseguimos unha factura eléctrica correcta. E cando estuvo Rajoy, a pesar de deberlle 30.000 millóns de euros ás eléctricas, o chamado déficit tarifario, buscamos unha fórmula para que Alcoa tuvera un prezo eléctrico que puidera seguir producindo toneladas de aluminio primario. Levan 2 anos buscando excusas sen facer nada.
Agora se dedican a buscar culpables en todos os lugares. E en lugar de non facer nada, e en lugar de buscar culpables, deberían de buscar e atopar solucións. Por iso, fose unha enorme falta de respeto. Agora, resulta que esta mañá volveron a reunirse para non acordar nada. Non falaron da tarifa eléctrica, non comprometeron o prezo imprescindible para seguir producindo aluminio. E iso sí, dixeron que despois das eleccións van a topar unha solución. Isto non é unha promesa electoral, isto é un chantaxe. Antes, o señor Sánchez na Coruña dixo que os traballadores de Alcoa podían estar tranquilos. Os traballadores de Alcoa na Coruña xa están na calle. E os traballadores de Alcoa na Mariña Lucense están a piques de ser despedidos. E agora resulta que o que nos ven a dicir é que despois destas eleccións haberá unha solución para Alcoa. Volvo a reiterar, eso non é admisible e é un insulto ás familias. Se o Goberno de España tivese a mesma actitude que a Xunta, hoxe os problemas de Alcoa estarían resoltos. Todo o que se nos pediu por parte do Comité de Empresa de Alcoa está feito. Fai tempo que conseguimos un gasoducto que costou 30 millóns de euros para baixar os costes da luz, meterlle gas a factoría da Lúmina para que pudera ser competitiva. Agora nos volvimos a comprometer a dar préstamos participativos e investimentos para un plan industrial para modernizar a factoría de Alcoa. Queridos amigos, se o Goberno fixera a súa parte, como ten feito a Xunta de Galicia, o problema de Alcoa sería unha solución. Pero o Goberno estamos acostumbrados que non faga a súa parte, veño de Santiago. Esa autovía entre Santiago e Lugo, ¿dónde está? Esa autovía tiña que estar finalizada, tiña que estar finalizándose, e está exactamente igual que a deixou o Goberno anterior. E o tren de alta velocidade a Lugo, ¿dónde está? Un solo kilómetro licitado, 0 kilómetros durante 2 anos. E onde está a solución das Pontes, a central térmica máis grande de España, a piques de pechar? E onde está a tranquilidade e a seguridade xurídica de Ence? Xa lle dixeron que non lle van a prorrogar, co cual todas as familias lucenses que venden madeira a Ence ou a venden os portugueses ou a venden os asturianos pagando os portes, evidentemente. Onde está a débeda de 250 millóns de euros que nos deben do IVA do ano 2018 que aínda non nos lo pagaron? Por tanto, queridos amigos, non podemos aceptar este tipo de plantexamentos. Eu levo bastantes meses sendo prudente e sendo respetuoso co Goberno de España, porque me din conta que non tiñan ningunha experiencia en xestión sanitaria e que, sin embargo, tiñan o mando único da pandemia. Estive encarado durante todo este tempo, sin hablar dos problemas prioritarios de Galicia, pero o que non podo aceptar é que veña un multipartito dos partidos que están no Goberno de España gobernando a decirnos que non defendemos os intereses do país cando son eles os que están destrozando as industrias do país. E por iso, queridos amigos, ben vale a pena recordar a historia recente e os feitos acaídos. Que os mesmos que antes das eleccións xerais decían que Alcoa estaba solucionado, agora repitan o discurso antes das autonómicas, é que non merecen as familias de Alcoa ter que escoitar isto. Que os mesmos partidos que están no Goberno de España e que apoian o multipartito agora pretendan dar leccións de como xestionar a situación sanitaria é unha broma de mal gusto. Mirade, como se nota que non tuveron que xestionar ningún solo día de pandemia. Como se nota que non tuveron que dar os datos día a día do número de infectados, do número de pacientes en UCI, do número de pacientes na hospitalización ou en telemedicina, nas súas casas. Como se nota que non tuveron que adoptar ningunha decisión. Como se nota que son uns meros comentaristas. E sabedes que? Menos mal. Menos mal polo ben de Galicia que se dedican solamente a facer comentarios e non a xestionar a pandemia. Queridos amigos, ahora resulta que estou escoitando por aí que os mismos partidos que nunca xestionaron a pandemia saben o que hai que facer na Mariña. E a pregunta é cal é a súa proposta?
E escoitamos algunha proposta sanitaria para a Mariña? No, solo unha, que non se pode votar. Ah, moi ben. Os bares na Mariña se pode ir, pero non se pode votar. Os maiores poden ir ás cafeterías, pero non poden ir aos colexios electorais. Será que realmente nos están tomando pelo ou será realmente que pensa que a xente da Mariña é parva? A xente da Mariña ten dereito ao voto, salvo os que están infectados, que son exactamente os que decimos cada día no parte sanitario. Mirade, son os mesmos partidos os que durante a bonanza económica con Zapatero, mira que había pasta, A mí unha vez dixo o meu presidente Zapatero, oye, mira, hai tanto dinero que non sabemos en qué gastarlo. Dije, hombre, presidente, enhorabuena, ¿qué te parece si aceleramos el AVE? Habla con Pepe Blanco. Y allí me fui. Queridos amigos, estos que non superan xestionar na bonanza económica, ahora dicen que vayan a solucionar a crise. Entre 10 partidos hai algunha solución. Mirade, non o creen nin eles mesmos. Nin tampouco creen a gran maioría dos galegos. Os galegos, de parvos nada, sabemos facer relojes coas dúas mans a ver. Os galegos sabemos perfectamente que non é o mesmo gastar que pagar. Non é o mesmo chegar a fin de mes con préstamos que chegar a fin de mes cos ingresos ordinarios de cada mes. E por iso queremos seriedade. E por esa seriedade, por esa coherencia e por esa experiencia vamos a ir a votar o domingo. E a eso vos veño a invitar. Votemos. Votemos por unha xunta que cumpla os seus compromisos dende o primeiro día. Votemos por unha xunta que acredite experiencia de xestión, que acredite certezas e que acredite capacidade de goberno. Votemos porque non podemos permitirnos a desorganización e o compadreo de un multipartito. Votemos polos traballadores de Alcoa. Veño aquí a pedir o voto en nome e representación dos traballadores de Alcoa que os vamos a seguir defendendo como os defendimos nos últimos 11 anos. E nunca, jamás, llevamos a mentir. Votemos por unha xunta que goberne. Votemos ante un futuro incerto, porque necesitamos máis que nunca certezas e estabilidade. Votemos porque é necesaria unha xunta que sabe o que ten que facer dende o primeiro instante da próxima legislatura. Votemos por todo isto. Podedes estar seguros de que teredes un presidente que sempre tomará as decisións necesarias para preservar a saúde de todos os galegos. Antes da campaña anterior, suspendendo a campaña electoral, poñéndonos ao fronte da xestión da pandemia, volvendo a convocar eleccións porque era a única posibilidade de non chegar en outono co mandato finalizado, cun presidente que non poda seguir presidindo e cun parlamento disolto. Mirade, queridos amigos, a min non me importa xogarme o futuro político. O que, dende logo, non vou a xogar é o futuro da saúde de ningún galego que viva no país. Eso non o vou a facer, porque non mo permitiría a miña conciencia. Por eso, ahora que xa o sol se está marchando, ahora que este atardecer fermoso toca o seu fin, eu veño non a despedirme, senón a decir que quero volver a Lugo como presidente de Galicia. Quero volver a Lugo como presidente de Galicia cos votos maioritarios dos lucenses. É certo que dixo Ramón que Lugo nunca fallou. Nunca, jamás. Pois eu quero agradecer que Lugo non nos fallara nos últimos 11 anos. E quero propoñerlle que non nos volvamos a fallar. Que volvamos outra vez dende Lugo, con todas as dificultades. Pero unha cidade romana veu pasar tantas cousas. É testemunha de tantas historias e de tantos acontecementos que sabe distinguir entre unha pedra sólida e unha pedra que se desfai cando chegan as primeiras choivas. Lugo é unha pedra sólida de 2000 anos e por eso vai a votar un goberno sólido en momentos de total incertidumbre. Queridos amigos, comprométome a seguir xestionando a pandemia sanitaria. Comprométome a seguir xestionando a pandemia económica. Comprométome a que nadie se quede atrás dende o punto de vista social
nin pola pandemia sanitaria, nin pola pandemia económica, e comprométome a presidir un goberno de todos os galegos e de todas as galegas, voten a quen voten. E para iso necesito que vayamos a votar sin medo, con tranquilidade e pola democracia en Galicia o próximo domingo. Moitísimas gracias a Lugo. Sempre estarei agradecido, ocurra o que ocurra o domingo, a Lugo e aos compañeros de Lugo. Moitas gracias. Galicia é moito, moita Galicia, pena loito, festa ledicia, che abondosa de vida. Galicia é moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas, a natureza é raíña.